e dende a Consellería, por suposto, de Vivenda, sabemos que hoxe en día a principal preocupación da nosa sociedade e tamén a principal preocupación da mocidade é o acceso a unha vivenda. E por iso temos un forte reto, un forte compromiso que imos cumplir, que é duplicar o parque público de vivenda, pasar das máis ou menos 4.000 que temos agora ás 8.000 vivendas de promoción pública. En ese obxectivo, é claro que Vigo, que é a cidade onde máis inscritos temos en registro de demandante, é a cidade onde máis estamos a traballar en construción de vivenda pública. De feito, esta mesma mañá demos conta do inicio de 2 novos edificios, de 2 bloques de residenciais colectivos, de 18 e 38 vivendas, respectivamente, que se suman a outros 2 edificios máis que xa temos en construción. É dicir, hai aproximadamente 3 meses, dimos conta do inicio dun primeiro bloque de 40 vivendas, no mes de xaneiro dimos conta do outro inicio de outro bloque de 46 vivendas e hoxe mesmo demos conta de outros 2 bloques que se iniciaban. Nun polígono 1, que ten unha urbanización moi avanzada. De feito, congratulámonos esta mañá que puidemos ver, de feito, o coordinador de Seguridade e Saúde permitiunos camiñar un pouco, tamén cos medios de comunicación e coas cámaras para que o visen, como xa están realizadas as aceras, como xa están os bancos, como xa está a iluminación. Resta moi pouco, contamos con que esta urbanización este rematada xa no mes de maio. Tamén neste polígono 1 temos xa axudicados 4 proxectos de edificios para máis de 150 vivendas que axudicamos por proxecto e obra. É dicir, licitamos a axudicación co proxectista e o axudicatario. O proxectista xa está a traballar e ademais teñen a peculiaridade e a particularidade que son mediante técnicas industrializadas. Sabemos que hoxe en día, así nos lo transmite o sector, hai preocupación pola escaseza de man de obra. De feito, estamos en contacto coa Federación Galega da Construción, a Federación Galega da Promoción, para ver as posibles solucións. Temos creado unha sección específica no Observatorio de Vivenda de Galicia, que temos no Instituto Galego de Vivenda Solo, para crear ese servicio, esa sección de técnicas industrializadas para fixar ese mapa, esa folla de ruta para poder traballar, porque sabemos que a man de obra é un dos problemas que temos toda vez que estamos a licitar moitísima obra pública. Tamén estamos traballando paralelamente no polígono 2, xa temos licitados 6 bloques de edificios tamén en redacción de proxecto. De feito, esta mañá celebramos un Consello de Administración da Sociedade de Vivenda Pública, que xa temos operativa, de Vipugal, e nesa Sociedade de Vivenda Pública axudicáronse, conforme a proposta da mesa de contratación, 2 contratistas, 2 redactores de proxectos para outros bloques de edificio. Quero dicir, nestes 11 meses de legislatura levamos moitísimo avanzado, máis de 200 millóns de euros licitados en total en toda Galicia para a construción desta vivenda pública e máis de 2.000 vivendas de promoción pública en marcha que, por suposto, Vigo non pode quedar atrás. E non só estamos a falar de Navia, dos polígonos de Navia, que claramente están moi avanzados, senón tamén que paralelamente estamos traballando nesa estrategia de desenvolvemento de solo, porque falando co sector, falando con promotores, falando con cooperativas, é certo que hai falta de suelo urbano, de chan urbano, onde poder construir directamente, e por iso fixamos esa estrategia de desenvolvemento de solo residencial. A nivel Galicia, establecemos aquelas áreas onde existe máis demanda de vivenda. Vigo, por suposto, é unha destas áreas. Delimitamos un primeiro ámbito, que era o ámbito do ofimático, que xa licitamos ese proxecto de interese autonómico, un ámbito que permitirá a construción de por lo menos 2.300 novas vivendas, non só vivendas públicas, tamén vivendas protegidas e vivendas libres. Xa licitamos ese proxecto de interese autonómico, xa se presentaron os ofertantes e xa adjudicaremos nas vindeiras semanas. Paralelamente, tamén encargamos outros estudios de viabilidade para ver outros ámbitos, sempre consensuando, por suposto, co Concello de Vigo, para ver esos outros ámbitos onde poder desenvolverse solo. Estes estudios de viabilidade determinan que o máis viable urbanísticamente é un ámbito que se denomina Ramón Nieto, Cantabria Ramón Nieto, que tamén imos licitar nas próximas semanas e que permitirá desenvolvemento de solo para a construción de 1.400 vivendas aproximadamente. É dicir, unha forte aposta polo Concello de Vigo.